A presidenta da Deputación de Pontevedra, Carmela Silva, mostrou esta mañá no pleno da institución o seu apoio ao sindicato SATSE de Galicia. A corporación busca regular por lei o ratio mínimo do persoal enfermeiro para garantizar a seguridade dos pacientes. Efectivamente, tenemos unos ratios no acordes con las necesidades totales de la población. Esto significa que podemos poner en riesgo, o que estamos pudiendo poner en riesgo, la seguridad de los pacientes que atendemos. Esto no lo decimos solo nosotros, porque esto está todo avalado a través de un estudio total con metodología científica, a través del catedrático de enfermería, en donde se nos dan unas conclusiones y unas pautas, porque por cada paciente que incrementamos a cada enfermera hay un 3% de riesgo de padecer efectos adversos. A secretaria xeral do Sindicato de Enfermería advertiu dos riscos que existen nos centros hospitalarios polo déficit do persoal e informou sobre a importancia de aumentar o número de enfermeiros para ofrecer maior calidade e seguridade aos pacientes. Si nosotros tratamos de igualarnos a la media europea, puesto que estamos en Europa y para otras muchas cosas nos comparamos y nos comparan, pues que en Europa cuentan con 8,8 enfermeras por cada 1.000 habitantes. En España, 5,3 enfermeras por cada 1.000 habitantes. En Galicia, 4,3 por cada 1.000 habitantes. Y si bajamos a Pontevedra, bajamos a un 4,1. Carmela Silva sumouse á demanda do SATSE e anunciou que trasladarán a súa petición ao Congreso dos Deputados. O servicio sanitario, particularmente o da enfermería, ten un gran apoio da sociedade, non podía ser doutra forma. Así que moitas gracias, eu estou segura que máis pronto que tarde van a vostedes poder conseguir esta causa xusta que os están aquí defendendo. Do pleno celebrado hoxe cabe destacar que os deputados do Partido Popular pediron explicacións por denegar a moción na que exixían responsabilidades políticas á presidenta polo caso do enchufe da súa cuñada. Os edís mostraron carteis pedindo a dimisión de Carmela Silva, que respondeu asegurando que estaban actuando coma unha comparsa de carnaval.